O Concello de Pontevedra construe a variante de Alba e a Xunta de Galicia a financia. Esa foi a proposta realizada esta mañá por Miguel Anxo Fernández Lores. O alcalde ofreceu a posibilidade de asinar un convenio entre ambas administracións co obxectivo de levar a cabo dunha vez por todas este proxecto. Teñen riba da mesa a posibilidade de facer un convenio. Pagas ti, pero facémolo nós, que é o que fixo o Ministerio de Fomento. Por iso lle puxen un exemplo do Ministerio de Fomento. E incluso despois de facelo, que va a quedar precioso, poden ponerlo en el catálogo de buenas prácticas da Xunta de Galicia, porque non creo que tiña ninguna obra para poñer. No caso de que a Xunta acepte, esta non sería a primeira vez que se chega a este acordo. Un exemplo, a Rúa Josefina Arruti, a cal foi financiada polo Ministerio de Fomento, pero executada polo Concello. Eu comentei ao presidente que cando se fixo Josefina Arruti, que era un proxecto do Ministerio de Fomento, nun convenio co Ministerio de Fomento, donde a obra iba a executar o Ministerio de Fomento, convencemos o Ministerio de Fomento para dicirle, oiga, mire usted, isto é unha obra de integración, de entrada na cidade, e queremos utilizar parámetros urbanos para esta infraestructura viaria, vale? E dixemos, eu creo que é mellor que a fagamos nós, que sabemos algo máis deso, humildemente, O alcalde está convencido de que detrás deste bloqueo no proxecto da variante non hai argumentos técnicos, senón máis ben políticos. Non hai xustificacións técnicas para... porque nós ofertamos todo tipo de alternativas. Vale? E entón, que pasa? Que, bueno, logo hai unha idea que está aí que é que é moi caro. Dixemos, hombre, dixo, te enteras agora, entón, para que queres hacer 4 carriles? Para que queres expropiar 4 carriles, deixar a estrutura feita e todo para 4 carriles, cando non se vai a fazer na vida. Eso. Lores volveu a falar esta mañá da falta de lealdade política por parte da Xunta de Galicia, pero ao mesmo tempo asegurou manter a esperanza de que este proxecto saia adiante.